O conflito entre os colectivos da flote e de a pé na confraría de Cabo de Cruz está máis vivo que nunca. Aos vellos problemas derivados da delimitación das concesións súmase agora a falla de vixilantes, que provoca que as praias estean expostas á acción dos furtivos. Na actualidade a confraría conta tan só con 3 vixilantes, 2 destinados ás lanchas de control por mar e tan só un para terra. En activo nestes momentos hai 3. 2 que están destinados á lancha de control que ten que estar no mar cando traballa o sector da flote, que non sei hoxe que fan ou como farían, porque as 3 lanchas de entidade están aí amarradas. E temos por terra unha vixiante nestes momentos, que fai turnos, creo que son, igual me equivoco nos días, creo que son, traballa 6 días, descansa 2, pero, claro, se fai o turno de mañá, no turno de noite non está. Se fai o turno de noite, o turno de mañá non está. É unha persoa soa que se mete no medio de 15 persoas. Iso non cabe en cabeza humana. Ademais de negarse a contratación de máis gardapescas, as mariscadoras denuncian que non lles permiten facer uso dos vehículos da confraría para que elas mesmas realicen as vixilancias. Estamos solicitándolle ao patrón maior que contrate xente para vixiar, que contrate gardapescas. Estamos solicitando que nos deixe acceder aos coches da entidade que están sen usar para poder facer unhas roldas de vixilancia, entre comillas, porque nós non somos autoridade para facelo, pero cando menos poder controlar onde se están caendo os furtivos para poder chamar á Garda Civil ou a Garda Costas ou a autoridade que nese momento poida acudir. Do patrón maior o que recibimos é un non. Cansas de incidir nestas demandas e de solicitar unha reunión do patrón maior co colectivo da PE, esta mañá decidiron non ir traballar e plantarse na lonxa ata ser recibidas polo dirixente do pósito. Nos estamos intentando falar co patrón maior, hoxe perdemos de traballar para falar con el, porque supoño que estará traballando, ten que vir pesar, se é que non manda o marisco por alguén, que nos dea unha solución. É o que queremos, que contraten xente, nós estamos aquí aportando de cada nómina un 9% dos nosos ingresos, nós sostemos a cofradía, co 80% dos ingresos da cofradía son do sector de terra, nós somos o 60% dos socios da entidade. Se nós deixamos 2 meses de ir traballar, a cofradía cerra. Hoxe non conseguiron reunirse co patrón maior, polo que seguirán a intentalo nos próximos días, ata que logren obter unha resposta.